da Galicia Mártir que simboliza a todas as persoas vítimas da represión que foron matadas, sufriron tortura, aguantaron persecución ou soportaron aldraxe pola súa fidelidade a un réximen lexítimo e democrático. Castelao, logo no sempre en Galicia, lembrábanos nos moitos cementerios de Galiza repousan os derradeiros mártires da liberdade en número incontable. A miña imaginación veu unha fogueira en cada cementerio, como outros tantos clamores de xustiza. Coa lección do mestre vai tamén unha lembranza ao labor fundamental das e dos profesionais do ensino, das e dos nosos mestres na función divulgadora e didáctica para evitar o perigo da desmemoria social, impedir que se branquee o relato verdadeiro de feitos acontecidos, en definitiva, para contar a verdade. En esa labor, Patricia Arias, profesora no Instituto Voz Abrei, investigadora con máis de 3 dúcias de libros ou artículos científicos publicados, é modelo a seguir que marca camiño para facer desta ruta da memoria un instrumento útil na pedagogía activa coa memoria das vítimas do 36 e do tempo que veu detrás do criminal proceso de represión planificada e calculada con intención de rematar con todo o que representase legitimidade democrática e popular levada a cabo polas tropas homicidas ao servicio do réxime de Franco. Un holocausto non coñecido como tal nos textos históricos, no que non faltaron campos de concentración e auténticos procesos de exterminio, aínda que leven fraudulentas denominacións ao xeito de paseos, procesos sumarísimos, caza de fuxidos e semellantes. Pero é tempo de contar a verdade, de facer de xustiza e lograr a reparación. E Patricia é, creo que, un facho no que deben verse as profesoras e os profesores que teñen en esta ruta, en estes paneles divulgativos, a magnífica oportunidade de transmitir ás xeneracións actuais e futuras a verdade dos feitos. Patricia. Días, son Patricia, son profesora. Este ano doulle clase a máis de 100 adolescentes que viven aquí en Vila García de Arousa. Teñen entre 11 e 18 anos e, en xeral, eu ignoro a que se dedican os seus pais. Non sei quen son os seus avós, nin en que bando estaban os seus bisavós ou tataravós durante a guerra. Inda que a miña obriga é falarles de literatura, teño por obriga que explicarles por que en xullo de 1936 deixou de escribirse na nosa lingua. Non é fácil. Creen os meus estudantes, por algo será, que a guerra é algo moi lonxano. Parécelles que non foi unha guerra de verdade, que aquí non se derramou sangue, que a xente non sufriu. Un túpido manto de silencio, creo eu, esténdese sobre ese tempo. Como abren os ollos as miñas alumnas e os meus alumnos cando lles falo do que pasou, sobre todo se son quen de explicarlles o que pasou aquí, en Vila García, o lugar onde les viven, onde eu vivo. Aquí morreu xente, explícolles, aquí torturaron a persoas, aquí pasouse necesidade e sufriuse moito. Este ano, unha das estudantes, nunha clase de literatura, descubriu que o seu bisavó estivo preso na illa de San Simón, que ali coñeceu o que era a fame, a miseria e a enfermidade, que tivo xente moi preto, que pasou moito medo e que foi humillada. Preguntou na casa e case sen querer comezou a comprender. Falando do tema, outro día, outra compañeira explicounos que o seu bisavó, un carpinteiro de Caldas, que morreu aquí en Vila García, tivo a mala sorte de que se cruzase no seu camiño Víctor Lisquivén. E por iso rematou en San Cristóbal, en Ezcaba, en Pamplona, un lugar terrible cheo de piollos, de sarna, de enfermidade e de sufrimento. Así, pouco a pouco, entre todos, no instituto, imos encaixando e asimilando a información que conteñen os libros. Precisamente por iso, aplaudo a organización de actos como este e agradezo a Iniciativa Cidadán pola Memoria Histórica de Vila García, a Margarita, a Antonio, a Castro Gatón, a Da Silva, a Aurora e a todos os que estades hoxe aquí que me teñan convidado.
Evidentemente, unos viven a guerra civil, pero entendo que as consecuencias de tan terrible período afectanos a todos e moléstame profundamente o manto de silencio que se estende ante tanta dor e sufrimento. Mañá é 14 de abril. Saúde, liberdade e moita lembranza para a República. Moitas grazas. Falou Patricia, falou ben. Nos agradecémoslle polo que representa a súa presencia hoxe aquí e, sobre todo, por ese traballo de colaboración e axuda que sempre nos presta. Verdade, xustiza e reparación para recoñecer e ampliar dereitos a favor das persoas que padeceron persecución ou violencia por razóns políticas, ideolóxicas, durante a Guerra Civil e promover a súa recuperación moral e a reparación da súa memoria persoal e familiar, establecendo como política pública o fomento dos valores e principios democráticos, facilitando o coñecemento dos feitos e circunstancias durante ese período de violencia represiva. Leo e cito texto da Lei de Memoria, da Lei de Memoria Histórica, unha lei incumprida, e porque aquí o noso acto tamén é un berro contra a impunidade, contra os crimes de lesa humanidade cometidos polo franquismo. Memoria da violencia, do terror e da dor sufrida polas vítimas directas e tamén da onda expansiva que alcanzou as súas familias e que durou décadas e sigue aínda presente como unha marca gravada a ferro na pel, no corazón, na alma. Memoria das vítimas mortais, da execución, das execucións extrajudiciais, da persecución, do aldraxe, do escarnio, das torturas, das fosas comuns cargadas de cadáveres anónimos e moitas outras atrocidades que son necesarias resolver para facer posible a reconciliación dun pobo co seu pasado, evitando unha volta atrás que repita os feitos. Esteban Oubiña, do colectivo, e unha persoa que ademais ten a experiencia vivida en Alemania e como aí se afrontou o proceso de recuperación da memoria das vítimas, e a que nos vai agora a trasladar a súa reflexión. Bueno, en primeiro lugar, queremos dar os bons días e as gracias por participar nesta homenaxe a todos. Disculpade pola voz que teño, está un pouco agatarrado. Quero dicir que esta homenaxe é un acto de xustiza en si mesmo, inda que lóxicamente non se pode restituir a vida humana, non? Hoxe estamos aquí para recordar a Luís Singul, Antonio Meaños, Agustín Castromán, Manolo Rey e Ramón Avalos, que nos foron asesinadas por mor dun réximen que levou a cabo un xenocidio. Non se di moito esta palabra, pero foi así, foi un xenocidio. Como que se levou a cabo en Yugoslavia, en moitos outros lugares. Asesinados simplemente por pensar libremente, sen máis motivos, por militancia política, a veces por dar refuxo a compañeros represaliados, ou meramente por unha cuestión de rencor, rencillas veciñales e demais. Que non deixan de ser o mesmo motivo, o odio infundado e sen razón. Pero que pasou, e hai que recollelo nos escritos, contarlo ás xeracións que non suceden e non sucederán no tempo, porque repetilo non sería o mesmo erro, sería moitísimo peor. Pero houve máis vítimas, moitísimas máis, non só os mortos. Mortos en vida. Aqueles xentes que lle mataron ao pai, a nai, os fillos, os irmáns e demais. Aqueles que quedaron aquí, mortos, coa alma morta, represaliados, denostados polos mecanismos fascistas. Co escarnio público, os malos tratos, as torturas, violacións. En definitiva, un ultraxe que buscaba exterminar calquer forma de liberdade e que todo puidera ser dirixido. Ese era o fin último. Tampouco podemos enquecernos que a xente que foi obrigada a ir á guerra en contra da súa voluntade, xentes que en moitas ocasións non sabían ler nin escribir e que non contaban con a formación suficiente para ser conscientes de todo o que acontecía ao seu lado. Tamén quería facer mención especial a esas persoas que a causa da represión estiveron moitos anos caladas, por medo. Un medo
que a ditadura se encargou de crear. E que esta homenaxe tamén espero que sirva para remover esos pozos de medo e de intolerancia que desgraciadamente estamos a presenciar nos tempos actuais de novo. Bueno, por último, fora do discurso, quería comentar que, bueno, ao fío do que dixo Castro Ratón, en Austria, en Alemania, en Hungría, en Polonia, hai un artista alemán que é de Berlín, ¿no? Bueno, Berlín é un sitio moi bonito, os que estuvechedes ali seguro que o pasaches moi ben, bueno, un centro artístico europeo. E bueno, o que fan é poñer uns rebos cos nomes das persoas que mandaron aos campos de concentración e que ali mataron. E bueno, quero facer unha mención a isto, porque parece unha iniciativa moi bonita tamén para implementar aquí. Moitas gracias. Gracias, Esteban. Oxe, tamén a súa intervención aquí, eu creo que algo que nos anima este movimento da memoria non é solo cousa dos que xa vamos avanzados un pouco na idade administrativa, senón que tamén en el proba que os ámbitos juvenis saben conectar coa historia e saben, ademais, facelo no xusto aspecto de honrar as vítimas. Precisamente, no cénit da barbarie represiva e omitida que executaron aqueles monstruos acaudillados polo movimento militar sublevado 18 de xullo, Castelao, con visión certeira desde as estampas do Galiza Mártir, sentenciou: non enterran cadáveres, senón sementes. Certo que sí. Por iso, aos mártires cívicos da liberdade non puideron enterralos as balas criminais de Franco, nin o silencio programado e infame dos 40 anos de dictadura, tampouco a timorata actuación das institucións públicas neste período máis reciente chamado democrático. A súa memoria está viva, lembrase socialmente e honrase con orgullo no ámbito familiar. Paula Vidal Berride, bisneta de Antonio Meaños, é a voz das familias que hoxe deben recibir o máis importante do noso interese, porque aquí vimos a reclamar verdade, xustiza e restitución da memoria persoal e familiar de Manuel Rey, Ramón Abalo, Agustín Castromán, Luis Singul e de Antonio Meaño. Paula. Buenos días. Mi bisabuelo es una de las 5 personas incluidas en este panel de justicia, en este roteiro que hace historia. De Antonio Meaños puedo decir todo. Desde lo que llevaba vestido la noche que lo asesinaron, las coplas que cantaban el antroido de Carril, al que era muy aficionado. Antonio era un ser divertido, alegre. Yo me crié junto a su hija Carmen, aquella niña que tenía 9 años cuando le quitaron la vida de su padre. Meu paguisiño, decía siempre, que desde el minuto 1 de la pérdida de su padre también perdió a su madre. Manuela Boín perdió el sentido para siempre cuando vio a su marido asesinado tras la farmacia vieja de Carril y no lo recuperó más hasta su fallecimiento físico en el manicomio de Conxo. La desgraciada infancia de mi abuela Carmen y de mi tío Tucho. Mi abuela tenía 9 años, iba caminando hacia Caldas y en la cabeza llevaba una cesta de mejillones para vender. La historia de Carmen, la Carrilla, no se puede contar aquí, tan trágica como extensa. Solo quiero añadir que siempre, siempre te llevaré en el corazón. Gracias. Bueno, gracias, Paula. Chegamos ao momento da descoberta. E o momento de reiterar as grazas. Gracias
as persoas que ostentades unha representación institucional como concelleiras ou concelleiros na corporación local, no Parlamento de Galicia, as persoas que representades aos grupos políticos que nos dades folgo, aos sindicatos, en definitiva, a toda a cidadanía que estades aquí nesta beira rúa. Pero permitide que singularice nun agradecimento a alguén especialmente. Alfonso, a persoa que desinteresadamente colabora na labor de facer posible que este panel de memoria este aquí e permanezca para cumprir a súa función divulgativa. Dito isto, bueno, quero dicirvos algo que compartiredes comigo. Desde día a cidadanía, todos, militante na causa da memoria e as institucións representativas teñen aínda moita tarefa por diante para derrubar o muro da impunidade e facer xustiza á dignidade das vítimas. Isto é un pequeno pasillo. Moitas grazas.